Sí. Es que es una alumna. Santiago, a mediodía, que é onde medio previsto, que non lle comentamos a él, pero bueno, que si que falaremos, que será pues, o que damos, digamos, a iniciar a normalidade. As firmas, Gracias. De acerar. Déjeme, rapaz. Ese inmenso placer, esa inmensa... Buenas tardes a todos. Canto antes, esperemos, que nos chamen para darnos a resposta. Temos unha manifestación do Benres, tamén facer a hora pública do día. Fuimos á Consellería e tuvemos unha conversa informal co conselleiro ali no pasillo da Consellería. Estuvemos expoñendo directamente o tema. El un pouco insistiu no argumento de que realmente é a inspección, son os técnicos de inspección quen pode realmente, quen decide se nun centro pois o profesorado que se necesitaría. Ao final comprometeuse con nos a xestionarnos unha nova cita co xefe de inspección. Esperemos que sexa rápido e nos, digamos que nos parece ben que nos reciba o xefe de inspección e poder a ver se realmente xa avanzamos en cousas concretas. Nós o que temos decidido en Asamblea é que se non hai avances reais, concretos, os nenos van seguir sin ir a clase e nós seguimos mantendo o encerro no centro. O único que estamos agora falando é que, un pouco en mostra de, digamos, de boa vontade pola nosa parte, tamén de responsabilidade, pois comentaremos aos rapaces e rapazas de segundo de bacharelato que si que inicien a asistencia ás clases, tamén tendo en conta pois que segundo de bacharelato pois é un curso que lle corre o reloxo pois en contra máis que os demais grupos e tamén pois como mostra de, digamos, de flexibilidade pola nosa parte.